que as túas renuncias e que as túas penalizacións sociais por ser muller e ademais ser unha muller que non és do común, que cuestiona todo, así como máis rebelde, deixar a semente para outras. E isto sí que xa hai uns anos que comecei a darme conta que a loita feminista que me pesaba. Era como esta mentalidade xa de vella, non? Que o fagan as que veñen atrás, porque eu xa non teño gana de estar aí. Eu xa non quero, agora está todo moi revolto, non? Eu xa non quero sair aí cunha pancarta, sabes? Non me apetece. Quero ser unha feminista máis do discurso. Quero ser unha feminista que a veces pásame, non? Onde unha moza ven e se consella contigo. Ou che plantexa algo que lle pasa e que como a ti xa che pasou ou xa o vivíchelo ou víchelo por ser esa conselleira. E que as miñas vivencias sí que poden servir para outras. Porque iso de que ninguén aprende en cabeza allea non é certo. As persoas con gana de avanzar déixanse consellar. E aí tamén, desde o feminismo, ás veces temos un problema de ego. É que nos pasan os anos e queremos seguir indo diante ca pancarta, queremos seguir tendo o micrófono, queremos seguir tendo todo, sí? E gastamos moita enerxía desde o ego para a visibilidade que podíamola poñer, sabes, en estar máis disponibles e desde un sosego, non? Non desde esa loita tan enérxica, desde un sosego, ser máis un faro para as novas que veñen atrás, sí? E non ser xa un buque de carga, porque é a miña visión, cada unha que faga o que lle dé a gana. Por min, mas queren ir, sabes, facer barricadas. Eu atopo sempre con isto, de que se fagan barricadas e que sexan rebeldes as mulleres. Pero sí que é un punto da vida que me gusta vivilo con sosego e faime ben,